Benvidos e benvidas e grazas por acompañarnos neste Murmurio no Solpor. Murmurio no Solpor é o terceiro dos concertos encadrados no ciclo Latexos 21, no que hoxe temos o inmenso prazer de compartir convosco a estrea mundial dos novos traballos de Felipe de Almeida Ribeiro, Federico Núñez, Jeremías Iturra, Juan Camilo Hernández e Hugo Gómez Chao. 5 composicións de autores de 5 países iberoamericanos como son Brasil, Argentina, Chile, Colombia e España. En definitiva, 5 maneiras de concibir e crear. Desexamos que tanto os que estades acompañándonos nesta sala como os que estades dese outro lado da pantalla gocedes deste concerto que agora comeza. Earthshine. Earthshine é unha obra xogo improvisativa escrita especialmente para vertixe sonora. Baixo a batuta do director, pero a través da perspectiva dos altofalantes, esta peza basease nunha longa pesquisa sobre os temas da soidade, dos soños e da consciencia na poesía de Fernando Pessoa, unha grande influencia nas miñas obras. E tal como en un soño, Earthshine é unha viaxe pola súa poesía, nomeadamente polo seu poema Non teño presa, non o temos ole a lúa, escrito baixo o pseudónimo Alberto Queiro. Esta peza é unha elexía ás forzas da galaxia, aos longos e aparentemente parados movementos do Sol e da Lúa. Subsecuentemente, Earthshine non é liñal, pero ten o músico electrónico como seu principal guardián do tempo. Felipe de Almeida Ribeiro, 2021.
Murmullo en el ocaso. De acuerdo a la creencia de los aztecas mexicas, el Mictlán hace referencia al recorrido que deben realizar las almas en los 9 niveles del inframundo para alcanzar su destino final. De este modo, la obra recrea la cosmovisión mesoamericana a través de un viaje imaginario y sensorial por el inframundo, donde el espectador se encuentra finalmente ante los amos de este territorio mitológico, Mictlantecutli y Mictecacíhuatl, señor y señora de la muerte. Federico Núñez, 2021.
Arquitectura de la transparencia. Esta obra toma como punto de referencia el trabajo del cineasta ruso Sergei Eisenstein. Eisenstein propone 5 tipos de montajes: métrico, rítmico, tonal, armónico e intelectual. En todos ellos, la dimensión musical está presente como algo propio a un espacio conceptual común: color, ritmo, textura, relieve. De esta manera, traté de aplicar en el plano sonoro ciertos modelos o gestos cinematográficos para ver cuáles serían las implicancias morfológicas que afectarían al material sonoro. La obra está constituida sobre la base de un montaje de plano-secuencias que no se limitan a un montaje temporal lineal, sino que exploran al mismo tiempo diferentes dimensiones de verticalidad instrumental, gestual y tímbrica. Jeremías Iturra, 2021.
Le Son de Ténèbres. Le Son de Ténèbres explora un espazo ás escuras, un conxunto de instrumentos que crean ese espazo e a escuridade que o cubre. Un escenario invisible que permite que unha voz poida nacer desa escuridade, que poida resoar e encontrar outros corpos que resoen con ela, que a fagan esforzarse por situarse en primeiro plano, saír de entre as tebras e revelarse a un mundo que soamente existe no ouvido. A través dunha transformación constante do espectro armónico, un conxunto de moitas liñas microtonais conforman unha secuencia infinita na que a voz canta fragmentos de melodías glisandos que non conducen a ningunha parte, partes inconexas dun discurso que vai avanzando cara ao silencio. Hugo Gómez Chao, 2021.